A Copa do Rei de balonmán reuniu en Vigo os 7 mellores equipos da Liga Asobal e o Academia Octavio como participante vigués na competición. Milleiros de xareiros ateicaron o pabillón das Travesas ao longo de toda a fin de semana. Supón que Vigo sigue sendo capital mundial europea de grandes acontecementos deportivos e que Vigo sigue promocionándose a través do deporte e que estamos demostrando ao mundo entero que somos capaces de organizar calquer evento do nivel que sexa en temas deportivos. O balonmán vigués, que ten unha historia moi longa, e a provincia de Pontevedra. A provincia de Pontevedra é unha das poucas provincias que tuvo 3 equipos na Copa Asobal de todo o estado, que foron o equipo de Cangas, o Teucro e o Octavio de Vigo. Entonces este é un premio ao balonmán da ciudad. Ademais, este ano subiron 2 equipos da ciudad Primeira Nacional, o Lavadores e o 6 de Nadal, e isto é o colofón a todo un traballo ben feito da base, e eu creo que era un premio á cidade. O equipo Renovalia Ciudad Real levouse o título a casa despois dunha final contra o Valladolid. A Copa do Rei fixo de Vigo o centro de todas as olladas no ámbito deportivo.